O turismo é un sector que ocupa un lugar fundamental no programa electoral do Partido Popular da Pobra de cara ás vindeiras eleccións do 24 de maio. É por isto que o candidato á alcaldía Manuel Durán, acompañado do actual alcalde Isaac Maceiras, fixo un especial fincapé en recoñecer a riqueza natural do municipio e a importancia de desenvolver actuacións encamiñadas a potenciar os recursos naturais. A playa de Cabio Lombiña, que é un entorno, a verdad, que donde todos nos debemos de sentir orgullosos, donde foi a primeira bandeira azul deste concello da Pobra de Caramiñal e de Galicia, e por suposto ter as playas que temos, o entorno que temos, o patrimonio que temos, os miradores que temos, pois é un privilexio. Por eso creo que esa fonte de riqueza que é o turismo, o Partido Popular, en este caso Manuel Durán como candidato a alcaldía, teno moi claro que é unha forza que temos na Pobra do Caramiñal, que ese crecemento económico e emprego tamén, lóxicamente, ven por o turismo, e aí todos xuntos seremos capaces de poñer a Pobra do Caramiñal, que xa está, pero aínda máis na línea do crecemento económico e emprego que nos pode dar o turismo. Non hai que olvidar que a Pobra do Caramiñal está a 30-35 minutos de Santiago, onde Santiago é un referente en turismo importante a nivel nacional e a nivel mundial para o crecemento económico do noso povo. Pero non só a Pobra ten praias e cosas bonitas, temos paseos fluviais de 3 km, temos un entorno envidiable e singular que creo que temos que destacar e aproveitar. Temos unha zona moi diferenciada que é as piscinas naturais que temos no monte, onde tamén temos o antigo monasterio de Miserela que temos que poñer en valor e facer restaurar. Temos tamén grandes unidades arqueológicas que temos que cuidar. O noso compromiso é mantelo, melloralo e potencialo, porque o turismo, sin duda, é unha das bases, unha das partes fundamentais do desarrollo económico que temos que facer. Non podemos olvidarnos tampouco con ese senso da parte cultural que tenga o turismo. E aí temos un gran referente que é o Museo Inclán, que é un dos eixes fundamentais da cultura de noso povo, e que ten un número de visitas moi importantes e que, sin dúbida, temos que seguir apoiando e fomentando. Non obstante, tamén temos un potencial económico no tema do turismo, da riqueza gastronómica que temos. O candidato explicou esta mañá as primeiras actuacións que se van levar a cabo en caso de que o Partido Popular volva a gañar as eleccións municipais. Tal e como asegura, o turismo debe ser un dos motores económicos do concello.